Ata en dúas ocasións tiveron que acudir os equipos de emerxencias á zona das piscinas do río Pedras. A primeira, ademais, de consideración debido á caída dun mozo de Oleiros por un barranco duns 15 metros aproximadamente, o que lle causou diversos politraumatismos. Debido a que a zona na que se atopaba o ferido era de difícil acceso, foi necesaria a intervención do helicóptero Pesca 1, que se encargou de trasladalo ao Hospital da Barbanza. A persoa estaba, cando nos chegamos, o aviso que nos deran fora de que había pedido conocemento durante un tempo, tiña diferentes golpes, e foi necesaria a presencia do helicóptero de rescate do Pesca 2 para rescatala e levala a un centro sanitario. Pero este infortunio non foi o único. Horas máis tarde, os equipos de emerxencia tiveron que regresar á zona para auxiliar a outra persoa. Neste caso, unha muller que rompeu un nocello. Aquí tivemos depois a 7:15 da tarde, pois foi unha caída xa no aparcamento, parece ser, e bueno, eso xa foi, digamos que xa foi trasladada pola ambulancia do 061. Cos dous sucesos de onte á tarde xa son un total de 7 os rescates que se levan rexistrado no que vai de ano no entorno do río Pedras. Cada vez son máis as persoas que se achegan ata este enclave singular das piscinas naturais, pero a maioría delas descoñecen os perigos que poden existir e cométense numerosas imprudencias, que en moitos casos acaban cun resultado tráxico. Sí, a verdade é que levamos, non sei, son 7 ou 8 veces que visitamos o Pedras, e, bueno, a verdade é que a xente sí que ten que tomar conciencia do peligroso que é, que, bueno, tomar as precaucións necesarias cando van a esa zona.